Ola, eu vou falar que é dende min e da miña experiencia profesional, toda ela na Administración Pública da Xunta de Galicia. A vinculación da sustentabilidade coa calidade de vida, cando unha cidade ten calidade de vida, comeza a sustentabilidade, dixo Jaime Lerner, nun territorio como de Galicia, onde se manteñen fortes desequilibrios e con importantes procesos de regresión económica e demográfica, fai que este asunto, o do desenvolvemento sustentable, non sexa unha prioridade para a cidadanía. Son continuas as aspiracións á creación de emprego, á atracción económica, que son de grande efecto para justificar ante a poboación, incluso a directamente afectada, as maiores desfeitas medioambientais, urbanísticas e a destrucción do patrimonio cultural. O territorio como patrimonio común, o valor recoñecido á paisaxe agraria tradicional, a paisaxe cultural que conserva as pegadas da historia, a identidade, eu son isto que vexo e que me ve, dixo Reboneira, sacrifícase en aras do benestar das xeracións por vir. Non se poden poñer as pedras por diante da xente, dixo un de Muxía. De Cotío, que foi parte do espectador desta destrucción e alcuma de necesaria na idea de progreso continuo e ilimitado, padece a saudade da terra na terra. Seguramente, na súa ignorancia, a xeración por vir xa non padecerá ningún sentimento de perda. Esta idea de progreso viuse moderada nos últimos tempos por evidencia dos efectos do deterioro medioambiental sobre a saúde e o benestar futuro. A esta idea acompañou no tempo a obriga de desenvolver estudos e avaliacións ambientais das actuacións que teñen incidencia sobre o territorio que ven imposta dentro da legislación internacional. A normativa europea recentemente fixo implantar a avaliación ambiental estratégica que obriga a integrar os aspectos ambientais na elaboración dos plans e programas, facilitar información ao público e asegurar a súa participación, é dicir, o que din, dotar de transparencia os procesos de toma de decisión. Así, termos como preservación de recursos naturais, defensa do medio ambiente, e tamén protección do patrimonio cultural e da paisaxe, con independencia do que se identifique con eses conceptos, teñen unha presenza continua e ata a veces abafante no discurso político, nos plans, nos programas, e, sobre todo, nos documentos de ordenación territorial como os proxectos de infraestructuras ou planeamento urbanístico. Nestes documentos incorpóranse prolixos estudos e avaliacións ambientais co obxecto de identificar, evitar ou corrixir os efectos sobre o medio ambiente, agora entendida no sentido amplio, tamén incluen aquí a paisaxe e o patrimonio cultural, redactados por equipos multidisciplinares, palabra máxica que todo avala, que son sometidos á administración que, cos seus informes e autorizacións, valida estes estudos o tempo que valida os propios documentos de ordenación territorial. Estes instrumentos, como tantos outros, tenense convertido nun trámite. O trámite ambiental, en palabras de algún ilustre urbanista, no que se cumplimenta un procedimento que justifique unha decisión previamente adoptada. No caso da avaliación ambiental estratégica, avaliando alternativas imposibles para resaltar a vontade da predeterminar, avalían facer un plan xeral ou non facelo, e no caso de impacto ambiental, propoñendo medidas correctoras ata ridículas, como os motivos xacobeos que decoran os aeroxeradores no Courel, ou ignorando impactos evidentes, as dúcias de metros cadrados que lle faltaban ao polígono industrial do Pino para 1 millón de metros cadrados que lle obrigaría a avaliación ambiental. Nos microcosmos do territorio galego, por veces complexo ata o infinito, polos seus elementos e as redes que conforman as múltiples relacións que entre eles se tecen, ata pequenas transformacións son letais cando non se sabe ou non se quere regenerar o tecido con novas relacións. A participación activa dende o inicio no proceso de toma de decisións permitiría incorporar nesos instrumentos de ordenación territorial o coñecemento local do territorio e da súa realidade e ter en conta as relacións que escapan á visión focalizada dos expertos. A arrogancia co que se nega a existencia da terra ou se traizoa o que se di defender cando se ten poder como capacidade para facelo, o meu xuicio son peores que o desafecto que se atribúe ao pobo e súmanse a ignorancia e o desamor co que se extinguirá ata a memoria da tona histórica da Galiza que chamou no Ramón Otero. E máis, os intereses sectoriais, tirando cada quen para o seu lado, dende fora e dende dentro da ordenación territorial, non existe unha visión integral do territorio, é só atopar o sitio para as funcións utilitarias necesarias, asentamento da poboación, infraestructuras de comunicación, as varias formas de explotación dos recursos naturais, agricultura, gandaría, explotación forestal, minería, produción enerxética, industria, converten a ordenación territorial nunha guerra cruenta
na que moitas veces, antes de empezar, están derrotadas a sustentabilidade ecolóxica, a cohesión social, a identidade cultural, que se manifestan nos valores históricos presentes no territorio. Teño 3 exemplos que teñen que ver coa miña vida persoal, non coa miña actividade profesional, e son do lugar onde nacín, onde penso vivir cando, se me deixan xubilarme, e do lugar no que vivo agora. O lugar onde nacín é unha parroquia do vello complexo agrario que está situada á beira do río Tambre. É unha imaxe dos anos 50 onde poderse apreciar a gran superficie destinada á actividade agrícola, as agras que pervivían nese momento e as aldeas perfectamente definidas ou identificables, recoñecibles e cos seus límites claros. A seguinte imaxe é ese mesmo lugar hoxe donde se aprecia a transformación producida pola concentración parcelaria, unha das máis que se fixeron máis pronto en Galicia, a principios dos anos 60, a pesar da radical transformación das menos destructoras, porque permitiu todavía a recoñecer no territorio tanto a identidade das aldeas como os antigos camiños que relacionaban, que perviven debaixo da nova trama da concentración parcelaria. E agora temos o planeamento urbanístico. As manchas escuras son os núcleos tradicionais. As manchas gris claro son as novas áreas de expansión nas que o planeamento prevé que se poida edificar. Esas áreas sitúanse unificando todas as aldeas que perviviron nesta transformación de medio século e convertirían todo nun continuo edificado e ademais sitúanse sobre os terreos nos que ahora mismo se desenvolve a actividade agraria, sobre os que operou a concentración parcelaria, ocupando ademais toda a fronte as vías que a concentración abriu para dar acceso a eses terreos. Si este lugar ten algún futuro, posiblemente este vinculado, eu penso, á actividade agraria, eu estou convencida, porque a única outra expectativa é esta especie de parque temático do turismo rural ou o sector servizos na cidade próxima. E isto vai contra eso directamente. A pesar de que este planeamento inclúe no catálogo estes núcleos rurais, estas aldeas, é dicir, cataloga estes núcleos polo seu valor e o seu importante grado de conservación das características tradicionais, e manifesta que esos núcleos están nun estado ruinoso, semiruinoso, e que ausente a súa rehabilitación. En paralelo a eso establece a posibilidade de edificar outras tantas edificacións como as existentes, o que vai, evidentemente, radicalmente en contra da posibilidade da recuperación do que existente. O seguinte lugar está no Val do Miño, o Ribeiro, tardan un pouco en cargar as fotos. Este é un lugar hasta o que chegan os efectos do encoro de Castrelo de Miño, que xa desde os anos 50 estaba moi condicionado polas infraestructuras, a vía férrea, a estrada Vigo-Vía Castín, e no que se pode apreciar estes son terreos con fortes pendentes, os cursos de agua, os regatos, que baixa do Miño, e a gran superficie de terreo dedicada á actividade agraria, ao viñedo. Este azotouse a esa infraestructura, sumas de outra nova infraestructura que é a autovía, sumas de actividades descontroladas, como pode ser esta canteira que se está comendo o regato e a fareixa, súmase o abandono
da superficie, de gran superficie agraria, que ademais queda reforzado pola propia infraestructura, todos os terreos que todavía quedan nesta dirección, que todavía teñen actividade agrícola, está desaparecendo rapidamente desde a aparición da construcción da autovía. Esos terreos non teñen ningún uso, o seu uso é ser invadidos polas mimosas, que é toda esta superficie que progresa. En paralelo están aparecendo todas estas manchas gris e castañas. Estas manchas castañas non son terreos abandonados por abandono da actividade agraria. Todas estas manchas son os viñedos que están aquí, na gran plantación da cooperativa vitivinícola do Ribeiro, que trasladou aquí 40 e pico hectáreas de dereitos de plantación que ahora estaban en lugares como este. Esos terreos non teñen ninguna expectativa de actividade, nin agrícola, nin a posibilidade de edificación duns núcleos de retroceso demográfico, nin siquiera o parque temático do turismo rural, porque aí non vai haber viñas que ver, nin actividade agrícola que contemplar.